Madre mía, pois mira, eu namoreime de Luís por teléfono. O sea, non... Chamoume un día para falar de traballo porque el... Pero xa o coñecías. Non. Non o viras nunca? Non, nin sabía quen era, ni nada. Yo ella sí, ¿eh? De hecho, yo Y ya... por eso chamaste xa. Yo ya, de hecho, yo a ella la veía en televisión y yo recuerdo que en esa época estaba haciendo un programa en Televisión Española, se llamaba Música Así, tenían un monitor en el que estaba la señal del programa, pero la secretaria de producción cambiaba siempre y ponía un programa que se llamaba Mamma Mía que presentaba a Patricia. Y yo siempre que entraba en esa redacción siempre decía, la mujer más guapa del planeta. Siempre, siempre. Es así, porque es un título suyo que tiene para mí y no se lo va a quitar nadie. Pois nada, íbamos a facer un programa en Televisión Española. Sí. Entón, pois nada, chámame... Que pudo ser en alguén... Televisión de Galicia, vale? Efectivamente. Ah, bueno, sí, claro. Nada, tiña que chamarme porque él era guionista dese programa. Entón, nada, estou na casa poñendo a secadora, es que máis acórdome perfectamente dese momento. E nada, chámame por teléfono e yo, sí, hola, buenos días, ¿quién tal, no sé cuánto? Y me dice, hola Patricia, soy Luis Canut. Y yo, ¿qué tal? Y ya me enamoré. Pero enamorouche unha voz. No, namoroume a súa maneira de Es que tú no falar. sabes cómo llamo yo por teléfono. No, é que ahora mismo tiña... Pero es que nos diga... Como chamas ti por teléfono? Como era? No, yo recuerdo perfectamente de dónde fue el punto donde llamé. Chámame a min, a ver. ¿Sabes? No, me encantoume a súa maneira de falar, de expresarse, non sei... Porque aparte Pero se iso foi así, como foi cando quedastes? É que, claro, eu despois de colgar nesa conversa chamei a miña nai e yo, ai, mamá, que deume unha bol, de verdade, o sea, o estómago fíxome crack, e a min eso non me había pasado nunca. Pero non eran bolboretas, entón, aí eran javiotas revoloteando unha cousa, non? Sí, de verdade. Entón, pois nada, xa cítame para ir a traballar na televisión. Sí, nunha televisión, sí. Na televisión. Entón, nada, eu era presentadora, el era guionista do programa e tal. Entón, estou no plató para ensaiar e tal, e oigo falar a Luís e eu... Ai, te lo juro, que eu nunca me poño nerviosa, e menos por un home, o sea, nunca na miña vida. Ai, Luís, e me voy para unha esquina e oigo a Luís. ¿Dónde está la presentadora? Y todos, sí, no, está por ahí. Y yo, ay, no. Entonces, nada, estoy así, o sea, cara a parede. Llega Luís. Porque llego y pregunto por ella, porque tenía que dar los guiones, teníamos que grabar, y me la encuentro mirando a la pared, con un monitor delante, mirando a la pared. Sí, es verdad. Y de ahí foste... No, entonces, dime, Patricia, sí, soy yo. Y me dice, soy Luís. Y entonces yo me doy la vuelta. O do teléfono. Non, está, exacto. No, digo, Luís do teléfono. Exactamente, entonces eu doume a volta e digo, Luís Canut, que era unha gracia, para que el dixera, non. Sí, dos Canut de toda a vida. E dime... No, yo soy Luis Canut Guillén. Claro, yo... É que non pillaba Ti non me retranca. escoitas agora máis Non la pilla. Sí, claro, Sabes iso que decíamos antes? Levan máis de 20 anos. Eu vexo a Patricia contando con tanta expresividade como revivindo ese amor. Totalmente. Pero é que seguramente aquí na casa están vendo a cara de Luís. É unha cara como desas de enamoramento, desas de que aínda che cae a baba do amor por Patricia. É que tes esa cara, Luís, Pero ahora es que, mesmo. ¿sabes lo que pasa? Que yo, mira, yo en mi vida he llevado varios títulos, que ha sido el hijo del doctor Canut, el hermano de Nacho Canut, y ahora soy el marido de Patricia Pérez, que es el título que con más orgullo voy paseando por el mundo. Porque de verdad... ¡Bravo! Es un título honorífico que solo yo tengo. Y de verdad me llena. Hola, hola. Pero Atención, perdón, Luis, Patricia. perdón. Eu son pro amor, a tope. menos mal, moi ben. Que pasa que non o atopo, pero son pro amor. Bueno, xa o atoparás. Sí, bueno. Ti chama por teléfono a alguén, o mellor namora. O azar, ¿no? É que estábamos falando de historias como a vosa, superguai, amor romántico, mogollón de anos. Cantos anos levades? 22. 22. E por aquí 56 e medio. Qué bonito. Pero hai unha persoa aquí... Hola, Noelia, que tal? Podes poñerte en pé? Noelia, eu falei antes con ela, é un pouco hater do amor, non? No, Non. un pouco de nada. Pouco de nada. Eu teño unha relación amor-odio co amor. Tes unha relación amor-odio co amor. Correcto. Pero por que? Son malas experiencias? Primeiro, non crees no amor para toda a vida ou este tipo de historias? É que hai moito animal de bellota suelto.
Ui. Pero conta algunha experiencia por aí, conta. Sí. A ver, eu, cando era máis nova, estuve con un rapaz así varios anos sobre sí, ora no, e fomos collendo o mesmo grupo de amigos. E entonces, claro, salía de festa con eles e tal, e un día, un dos amigos, moi bon amigo, por certo, díxome, é que menganito de tal anda dicindo que sigue quedando contigo porque eres unha aposta segura. Bueno. Que non lle vas a decir que non. Recollín o cable con toda a miña humildad e conocín a única persona que me atura. Así que, bueno, algo vos saleu. Bueno, claro, Somos a excepción que confirma a regla como un él. roto Es decir, descosido. tienes un pouco hate do amor por experiencias previas, por ese chico, como decías, animal de bellota. Sí, hai moita bichería. Animal de landra. Pero entón, a persoa que tes ao lado é desa persoa da que falas que o amor co que estás agora? É o único que me atura, así que... Pero non entón lle ao queda final outra. atopaste o amor. Entón- Entón ao final non é tan hater a cousa. Pero é que sempre hai a excepción que confirma a regla. A ver, pero es podo que- pedirte que te poñas en pé? Ti que opinas do amor como parella desta... Eu opino que son o seu Hater. medio limón, realmente. medio limón. Claro. Medio limón é unha... Aturarmos juntos. O sea, al final... Ti crees que hai que aturarse? Esa é a palabra? Non é aturarse, al final é unha convivencia, é que estar xuntos, al final tamén é coñecer a outra persoa, os seus gustos, é o que precisa o que non, e al final é día a día. O sea, un traballo de día a día é o que fago encantado porque quero e estou Canto encantado. tempo levades xuntos? 4 anos. 4. E non tivestes esa parte química da que se falaba antes de ano e medio, 2 anos? Volvoretas. Como? As As volvoretas, sí. Non hai volvoretas, iso é ansiedade. Espera. Pero despois de 4 anos, non. Explica eso. Vale. A ver, eu con el sempre me sentí moi tranquila e moi enamorada. Entonces, eu antes sí que sentía volvoretas, pero eu penso que era ansiedade ou fame. Pero, pues digo porque non saleu moi ben, e con el saleu ben, así que era iso. E non pensas que tes un pouquiño de medo en namorarte, de verdade? Ou polo menos decilo abertamente? Porque eu penso que o teu noivo, como te chamas? Javi, dixo dentro de a vosa maneira de hablar algo moi bonito, que te quere e que todos os días quere estar contigo. Pero dixo que aturaba, Claro, non, pero el dixo, eu Vale, quero matizou. Dixo ou non o Sí dixo? que o dixo que a quería, Claro. sí que o dixo. Entón, ti non recolliches iso, ninguna mirada para ela. Ti date medo sentirte ben querida? Non, eu estou comodísimamente con el, senón non estaba con el. Eu estou falando de experiencias anteriores, por eso decía, é a excepción que confirma a regla. Eu quero moitísimo. Pois dice yo a quérote él, moito. digo, quérote moitísimo. E daros un bico. Que, a ver, un bico para selar Claro, ese amor. un que abrazo. estamos aquí. Moi ben. Unha dúbida. Sí, é verdad, é que son unha persona maior, tedes que disculpar. Vos sentides celos ou sentistes celos algunha vez unha do outro con este tipo de relación? Non, se hai confianza, eu penso que non hai celos. Ademais, hai un amor seguro, realmente. Entón, cando hai un amor seguro e hai confianza, que dicíamos antes, pois non hai celos.